Había unha vez, hai moito tempo, unha casa na que vivían 3 bos porquiños e a súa mamá. Todos vivían moi felices, ata que un día pasou algo inesperado. Porquiños, vide a comer! É hora de que vos vaiades da casa que construirades outra casa para vos mismos, pero que sea moi resistente, que non leve o vento nin a chuvia. Vale, mamá. Vale, mamá. Entonces ten moito cuidado. Os porquiños colleron as súas cousas e emprenderon a súa viaxe. Adeus, porquiños. Ten moito cuidado co lobo. Boa sorte. Vale, mamá. Vale, mamá. Vale, mamá. La, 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 la. O pequeno dos irmáns, que era algo preguiceiro, fixo unha casiña de palla. Asia, como fixestes a casa de palla? Non lle fixestes caso a mamá? É que teña tantas ganas de ler un libro. O segundo dos porquiños tamén era moi preguiceiro, por iso fixo unha casa de madeira. Ismael, fixeste unha casa de madeira, vai vir o lobo. Non lle fixeste caso a má. É que teña tanto sono. O terceiro porquiño era moi traballador. Por fin acabei a miña casa de ladrillo. Non é como a dos meus irmáns. Seguro que non vai entrar aquí o lobo. Contaronme que hai un lobo por aí. A mí non me dá medo el lobo. Era porquiño. Pon a súa búsqueda. Pum, pum. Porquiño, déxame pasar. Can eres? Pois lobo. No, pois soplaré a tua casa de madeira. Que ven o lobo, que ven o lobo. A ver a esconder na miña casa. Pum, pum. Paren abrir. Non, non deixes entrar. Pois soplaré a tua casa de madeira. Ai, esta casa se quedou. Alberto, vamos correr para a miña casa. Pum, pum. Deixarei-me entrar. Non. Pois soplaré a vosa casa de madeira. Pois entraré para a chiminea. Socorro! Vai entrar para a chiminea o lobo. Teño un plan, coller pata. E colorín colorado, este conto está acabado.